Ben, pois eu comecei a escribir como unha necesidade vital propia que necesitaba de algún xeito expresar unha situación, bueno, unha situación que me tocou vivir e necesitaba expresar todo iso que sentía, iso que levaba dentro, pois de algún xeito, e entón a escritura, a escrita foi a a foi o camiño que atopei para poder sacar de min toda esa toda esa cousa que me estaba aí un pouco atando. E bueno, despois a raíz de unha vez que comecei eh pues con poemas, con poesía e tal, pasei a escribir relatos e de aí a escribir narrativa. E bueno, a verdade é que despois o a, o meu campo de acción se foi máis polo xornalismo e pola vía comunicativa directa e o día a día que me leva a escribir no xornal como a Voz de Galicia. E un pouco pois eh todo foi encadeado e é sin, é sin, é sin ningún outro misterio.